Boas tardes a todos. Estamos hoxe aquí reunidos na nova sede de Compromiso por Galicia na Estrada e me presento, son Alejandro Brei Pazos, novo secretario local de Compromiso por Galicia no Ayuntamiento da Estrada, e teño a miña esquerda Xoan Bascuas, a miña dereita a Rafael Xeográfica. A túa dereita xeográfica. Bueno, claro, a miña dereita xeográfica a Rafael Cuiña e nada máis, dou vos paso, despois igual dou vos palabras. Este acto para este partido, que é un partido novo, como sabedes, pois é especialmente importante ir tecendo un pouco esta rede que temos de locais de Compromiso por Galicia, absolutamente fundamental para as nosas agrupacións locais e comarcais, para que teñan un sitio para reunirse, para falar dos problemas de cada concello, para proxectar cara á sociedade, pois tanto locais como comarcais, como incluso a nivel nacional, moitísimas temas que preocupan aos veciños. Este é un partido que quere estar moi perto dos veciños, non é un partido que se dedica a facer grandes proclamas dende Compostela a olvidarse dos veciños. Temos unha clara vocación municipalista, tamén nacional, pero agora mesmo creemos que temos que conformarnos por localidades, conformarnos por comarcas, en eso estamos, non? Por eso, pois eu creo que o traballo dos compañeiros da Estrada, da comarca de Deza en xeral, Tabirós e Terra de Montes, pois está sendo exemplar. Eu creo que son referencia para o resto da organización. Eu quero dicirlle ao novo secretario local que ten unha tarefa moi importante por diante, tanto local como comarcal, que isto só se consigue con esforzo, que estamos en tempos moi complicados políticamente e socialmente, que tedes que ter en conta que o camiño non vai ser fácil, polo tanto hai que redoblar esforzos, e que dende a coordinación provincial, como estou seguro que despois os dirá o noso secretario xeral, estaremos sempre, aquí hai máis membros da executiva, ao vosso dispor para o que precisedes, non? Entón, comigo contade as 24 horas do día, porque eu estou especialmente empeñado en que no Concello da Estrada, que é un dos concellos máis importantes da provincia de Pontevedra, polo tanto de Galicia, pois Compromiso por Galicia chegue a ter unha representación moi importante en un futuro moi próximo. Para eso estamos poñendo os bimbios, pero eso non cae do ceo, eso cae co traballo diario, estando en contacto cos veciños, e sobre todo, pois estando, como sempre decimos en este partido, cos pés no chan. Por lo tanto, moito traballo, repito, e parabéns polo teu nomamento. Gracias. Vou ser breve porque a nosa vocación municipalista tamén se ten que reflectir na orde de intervencións, e para nós, pois evidentemente tamén é moi importante o que o novo secretario local de Compromiso por Galicia na Estrada vai a decir, o noso compañeiro Alejandro Brei. Vou empezar por parabenizar aos homes e mulleres de Compromiso por Galicia na comarca de Tabirós, non? En concreto, pois ao propio coordinador local, a Orlando Villamayor, coordinador comarcal, porque están a facer un traballo espectacular. O crecemento da organización en toda a comarca pois está sendo paulatino, constante, permanente, o cal demostra que se está permanente, constante, paulatino, sintonía coa cidadanía desta contorna, non? E iso dá a ver, pois, efectivamente, o grau de implantación que está a conseguir a organización aquí neste territorio. Evidentemente, isto non sería comprensible sin a participación tamén de persoas como Rafael Cuiña. Noso traballo, pois, é basicamente o de practicar a escoita activa cunha autonomía ampla de cada unha das agrupacións locais. Velaí a importancia de esta presentación hoxe aquí na Estrada. Este local que se presenta hoxe non ven ser outra cousa máis que un espazo para a expresión política de Compromiso por Galicia, pero tamén un espazo de encontro coa cidadanía deste concello. As palabras que se podan intercambiar, os problemas que se podan coñecer e suscitar, pero tamén as propostas de solución e o traballo constante van ser o xeito de facer política de Compromiso por Galicia aquí nesta localidade. E vaise facer desde as premisas do galeguismo de verdade, non o que ocupa en fraude de lei o Partido Socialista Obrero Español nin o Partido Popular. A expresión real de construir país empeza aquí, hoxe, na Estrada. E, dende logo, este feito vai ser algo consustancial ao traballo que desenvolveremos nos sucesivos meses e dunha forma moi particular aquí neste Concello. Deixo vos con Alejandro Brei, un mozo de 24 anos que reflicte, personaliza ou se sustancia prácticamente na súa persoa a propia Compromiso por Galicia. Alguén novo
con moito empuxe e que, dende logo, está chamado a facer grandes cousas. Mais nada, moitas gracias. Bueno, pola miña banda, pouco que decirvos, pouco traio preparado, solo decir que unha pequena anécdota que hai cousa de 6 meses ou así me decían, ou falaba e decía, a política nada, eu a política xa non creo na política, non creo nos políticos. Un día na casa, a verdad que estaba vendo a televisión e excusaba vela, e me dixen, e por que non irme aí e poder participar dun forma local, empezando, por suposto, cos veciños e a falar ca xente, e a ver se eu dou feito algo. Me poño aquí a ver se dou. Estou seguro de que quero falar ca xente, quero facer partícipe a xente para poder saber os problemas a nivel local da xente e eu podelos transmitir coa miña agrupación ao Concello, á Diputación, onde faga falta. Pola miña banda, pouquiña cousa máis teño que dicirvos. Non sei se a prensa ten algunha pregunta, algunha duda. A prensa pode ter preguntas, espero que dudas que non teñan moito. Pois... Máis nada. máis nada. Pois partiu. Moitas gracias.